Maio de 1975. Manuel Rodríguez Alfonso, un aguerrido defensa de Cangas, convertíase no xogador con máis partidos na historia do Celta. Retirouse en 1982, con 533 partidos oficiais nas súas costas, gañando a pulso o alcume de o Gran Capitán e establecendo un récord que parecía imposible de superar. 7 anos despois, nacía tamén no Morrazo, na vila mariñeira de Moaña, arroupado entre bateas, un rapaz menudo e con cara de pillo. Este cativo estaba destinado a seguir a estela de Manolo ata converterse na maior lenda do club celeste. Nos seus primeiros pasos na Madroa, xa deixaba claro que tiña un soño e nunca deixaría de perseguilo. O seu nome, Iago Aspas. Eu son Iago Aspas. Como foi o torneo? Moi bonito. Bueno, pídeme xa un soño para rematar. Xogar no Celta. Sí. Dos maiores. Un gol bonito. Iago adestraba duro e seguía pola tele aquel Celta das grandes noites europeas. Pero no seu debut en Balaídos, o escenario era ben distinto. O 6 de xuño de 2009, nun agónico partido ante o Alavés, Eusebio decide que é o momento de Iago. Aquel día comezaba a súa lenda. Toca ben agora Jonathan Vila, ocasión do Celta, Bernardo, gol, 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 Con apenas 22 anos, gañouse un posto no Celta dos maiores. Tras 136 partidos, aquel rapaz propúxose deixar o Celta na máxima categoría. E así foi. 46 goles nese tempo levaron a súa sinatura. Cada vez que os beizos de Iago bicaban o noso escudo, Balaídos sorría. O 1 de xuño de 2013, Iago rompía a cintura a Coloto e certificaba a permanencia do Celta na súa volta á primeira. Días despois, Iago convocaba aos medios para despedirse entre vaguas, prometendo voltar algún día. Que ha llegado el momento, también es difícil y muy difícil para mí porque también dejo a mi familia, a vosotros que también os considero mis amigos después de tanto tiempo. Espero pues poder volver algún día porque esta es mi casa. Naquel avión que partía cara a Liverpool, Iago ia acompañado pola súa moza Jenny e a súa familia. Pero non sabía que ao seu carón tamén viaxaban os desexos de todos os que confiaban na súa volta. E tanto que confiaron que despois dunha aventura de 2 anos con escala en Sevilla, o rapaz voltaba á súa terra, da que nunca máis marcharía. Foi no verán de 2015 cando Iago Aspas regresaba á banca Balaídos. O príncipe comezaba a facer méritos para converterse en rei. Gol a gol, pase a pase, resucitou a chama celtista tecendo de novo o sorriso da súa xente. Un sorriso que o levou de volta a Inglaterra un 11 de maio de 2017, esta vez co escudo do Celta no peito, rozando a fazaña europea no Teatro dos Soños. Y le hemos quitado el balón, un grupo de amigos, de chavales jóvenes que se ha dejado todo hasta llegar hasta aquí. Y bueno,
Nos queda animar, estoy seguro de que volveremos. Hace 5 años estábamos en segunda, hemos luchado mucho por estar aquí y lo digo una vez más, yo voy a luchar y dejarme la piel para intentar volver a estar aquí. Pasaban os anos e a lenda de Iago medraba en cada tempada. Na batalla da Reconquista en marzo de 2019, cando todo parecía perdido, foi Iago quen nos volveu salvar. O pobo coreou o seu nome e aquelas vaguas, historia do club, consagrárono como símbolo do seu Celta. Vai lanzar o penalti Iago. Aí vai Iago Aspas. Toma carreira o 10. Asenjo baixo paus. Vai Iago. Perna esquerda. Chuta Iago. Consúmase a remontada. Pica o escudo unha vez máis Iago Aspas. Esta é a reconquista do Celta. Grazas a Iago, o herói deste equipo. Marca o Celta Iago Aspas. Iago seguiu liderando o equipo dos seus amores sen esquecer a promesa de Old Trafford. 4 premios Zarra e 8 anos despois, chegou o momento de convertila en realidade. 25 de maio de 2025, Getafe. Un gol de Iago valíalle ao Celta para voltar a Europa. Tiña que ser él. Entra para Williams, línea de fondo, la pone Williams, segundo palo. ¡No! Ser él, no podía ser otro, era muy obvio que en algún lugar, en más de uno, en más de dos, en más de tres, diría que en cualquier esquina de la ciudad de Vigo estaba escrito que Iago Aspas Juncal iba a ser el futbolista que metiera al Celta en Europa 8 temporadas después. Es él, el capitán, dejando esa estela que dejan solo los grandes jugadores. ¿Quién rompe en el segundo palo? Prometiches que voltarías. E aquí estamos de volta contigo. Sempre o teu carón. Hoxe, os números honrante como heroe. Pero son os corazóns que mellor o contan. Non hai estatua que sosteña a ilusión e o orgullo que entraña o teu legado. Porque a tua lenda vive en cada neno que, como a ti, soña con vestila celeste. Grazas, Iago. O Celta e ti ides vivir para sempre. Maybe I don't really wanna know how you got in grows, 'cause I just wanna fly. Did you ever feel the pain in the morning rain as it soaks you to the bone? Well, maybe I just wanna fly, wanna live but don't wanna die. Maybe I just wanna breathe, maybe I just don't believe. Maybe you're the same as me, we see things I'll never see. You and I are gonna live forever. Said maybe I don't really wanna know how you got it rose, 'cause I just wanna fly. Lately, did you ever feel
Bueno, primeiro quería darvos as gracias a todos. Ni no mellor dos meus soños soñei estar aquí 534 partidos, nin sequera a mellor debutar en Balaídos. Teño moita sorte, teño unha familia maravillosa, os meus pais que están aí en Balaídos e poden ver pois todos os domingos todos os esforzos que fixeron para que eu podera chegar ao Celta cando era un cativo, bueno, poder disfrutar todos os domingos aquí, que podan ver miña familia, meus irmáns, meus pais, e agora esta preciosa familia que formei coa miña muller, que tamén estuvo nos momentos malos, que tamén os houve na carreira, pero bueno, xuntos saímos adiante, e a verdade é que non teño palabras para describir todo o que sinto hoxe. Tamén quero dar as gracias ao clube. Desde o primer día que cheguei aquí sentíme como en casa. De feito, paso casi máis horas na Cidade Deportiva Fauteza que na miña propia casa. Tanto a presidenta, tamén a Carlos Mourinho, por suposto, os meus compañeiros, o maravilloso corpo técnico que temos, seguir apoiando os rapaces, foron os que nos trouxeron a Europa. Levamos 9 partidos sin gañar a Liga, estades aí día tras día. Estou seguro de que as vitorias chegarán facendo o fútbol que facemos. Hai veces que hai que tomar riscos, pero prefiro tomar riscos con este xogo e cos rapaces o meu carón. Nada, darvos as gracias unha vez máis da miña parte, da miña familia, por suposto. Bueno, inda que isto parezca unha despedida, inda me quedan 6 ou 7 meses de contrato, moitos partidos para seguir disfrutando xunto a vos. Gracias, e a la Celta.